A Rúa Condesa, na contorna do colexio Julia Becerra Malvar, en Ribadumia, está inmersa nun proxecto de remodelación. A actuación afecta un treito duns 300 metros, pero supón a transformación deste espazo, mellorando a mobilidade, reforzando a seguridade viaria e creando novas zonas de estacionamento. Todas elas bellas reivindicacións da comunidade educativa e dos usuarios das distintas instalacións deportivas que aquí se concentran. Para nós esta obra é unha actuación moi importante. Esta era unha demanda que dos nenos, nenas, dos veciños, incluso do profesorado, é dicir, de toda a familia do colexio e tamén do Umia Club de Fútbol. Buscábamos a seguridade vial, a seguridade peonil e entendemos que con este proxecto damos un paso adiante. A obra modificará o propio trazado da Rúa Condesa, creando ademais beirarrúas máis amplas. Contempla tamén nova iluminación, o soterrado do cableado e o retranqueo dunha zona que permitirá crear unha nova bolsa de estacionamento, habilitando unha zona pros autobuses escolares. Precisamente para que eses autobuses que traen os nenos de todas as parroquias do Concello de Ribadumia, deixen aquí os nenos e accedan directamente aquí ao colexio. O proxecto conta cun orzamento que rolda os 700.000 euros, dos que a Deputación achega o 70% e o Concello de Ribadumia o 30% restante. Esta mañá, supervisando as obras co alcalde, estivo a deputada de Infraestructuras do organismo provincial. Unha obra moi demandada, na que é fundamental é garantir a mobilidade das persoas e para iso este proxecto que está valorado en máis de 700.000 euros, como ben di o alcalde tamén, cofinanciado entre a Diputación e o Concello, para iso, para garantir a mobilidade das persoas, crear máis espacio para que as persoas e os nenos que están aquí no entorno deste colexio camiñen de unha forma máis segura, ordenando tamén ao mesmo tempo a rúa con aparcamento en liña, estas bolsas de aparcamento que tamén se van a crear no entorno. Ao mesmo tempo, o rexedor avanza que está en contacto con Educación co obxectivo de avanzar tamén nas melloras que precisa o centro educativo. Estamos traballando tamén con Educación para facer unha rehabilitación total do que é o colexio e esas melloras que son tan necesarias e que tamén veñen sendo demandadas. Calcúlase que este proxecto de remodelación da Rúa Condesa poderá estar rematado a máis tardar en marzo do ano que ven.